Valencia. Hoxe en trucos para diferenciar climogramas, os climas mediterráneos contra os canarios. Agora veñen os canarios e nos tocan as narices. A pesar de que xa tiñamos casi convencido todos os demais, os canarios e os mediterráneos se poden confundir facilmente. Agora vamos a ver como comparalos. Por que diferenciamos, por exemplo, da Almería, que sempre é desértico, sempre está seco, sempre hai sequedade, como veríamos con Lanzarote. A palabra é aridez. Cal vai ser a diferencia? Aínda que en ambos lugares vamos a ver que sempre hai deficiencia hídrica, o que vai a pasar é que a amplitude térmica en Canarias é moi pequena, moi pequena. Por que é moi pequena? Porque en Canarias o que ocorre é que a amplitude térmica sempre vai a ser inferior a 8 grados, vale? Sempre tanto na zona baixa como nas medianías, vai a ser inferior a 8 grados. Na altura veremos que pode variar máis. Pero si que son 10, Iñaki. Térmicas menores de 8 grados, estamos en Canarias. En este caso, nas zonas baixas. Que ocurriría cando nos vamos a comparar Valencia, por exemplo, con los rodeos nas medianías, vale? O clima litoral cas medianías. Claro, se vamos a precipitacións, temperaturas aquí, pois a verdade son bastante semellantes, poderíamos confundirnos sin ningún problema. Que é o que nos leva a esa diferenciación? A amplitude térmica. Vedes, sempre menor de 10, que antes dixen de 8, sempre menor de 10 graus, que semellante sempre vai a ser eso, pequena, vedes, 8,1 graus. É unha amplitude térmica escasa, mentras que os mediterráneos sempre van a rondar os 14 graus, 15, por aí van a estar, vale, de amplitude térmica. A amplitude térmica en Canarias é o que nos vai a dar a diferencia. E xa non lo pode complicar un pouquiño máis o da altura. O da altura, a amplitude térmica non nos vai a valer. Non nos vai a valer a amplitude térmica. Se o vedes, vamos aquí ás líneas e o miramos así, a priori vedes as barras e a línea e dicimos, ostras, pois isto por que non pode ser un Mediterráneo de litoral? E vemos a amplitude térmica, por que non pode ser un Mediterráneo de litoral? Pois fixadevos nas temperaturas, chicos. Claro, estamos falando de 2.367 metros. Acordadevos do gradiente adiabático, cada 100 metros 0,65 graus menos. Que vai ocurrir? En xaneiro vemos esas temperaturas xeadoras, 3,9 graus e 9,4 graus de media, cando no caso de Valencia temos 17 graus con 8 de media e 11,5 no mes máis frío.